a ler un pequeno párrafo da miña última novela publicada, que se chama Retrato de ida e volta, que está publicada pola editorial Toxo Soutos. Isto ven sendo a historia dunha avoa e dunha neta. Unha foi da aldea para a cidade e a outra foi da cidade para a aldea, co cal viviron as dúas unha vida paralela unha da outra. Capítulo 16, páxina 1187, ano 1958. O que pasou. E logo que día podedes, muller? Deus me valla e a Virxe do Carme, para 4 monas que somos de familia e que non atopemos un acomodo para comer xuntos. Se chegamos a ser unha dúcia, non nos damos posto de acordo nin para morrer, dígala. Pero logo cal é a urxencia do convite, mamá? Ai, Angélica, polos cravos de Cristo, muller. Dígoche que quero falar con todos vós e que ten que vir a pequena. Non che parece que é motivo abondo para que fixemos o día canto antes? Ela tamén ten que organizarse, que xa non vive acó, invite. Non sei se ti o dis, ti estás tan rara últimamente. Ao remate, Vitoria deixouse de democracias inútiles e de referendos infrutuosos. Colleu un calendario e fixou o mércores 19 de outubro na súa casa da Rúa de San Pedro en Compostela para a reunión. Así o comunicou e aseverou que se alguén estaba ocupado para esa data, que se desocupase ou que non viñese, pero logo que non lle reclamasen a ela, alá cada quen. A Lucía non lle viña moi ben a data, que tiña moito traballo coa celebración do Santo André, pero tiñalle máis interese a conversa coa avoa e aceptou sen chistar. Deixaría a Brais ao cargo do negocio e ali estaría. De todas as maneiras, calquera data lle era irregular que o tempo para a festa parroquial botábase en riba. Imaxinou moitas veces a reunión. Quen, como e por onde se empezaría a conversa. Cal sería a reacción da súa nai e do seu pai. Que actitude tería Vitoria, mesmo cal tería ela ao coñecer os pormenores que a avoa quixese contar. Tamén pensou na vestimenta. Ia levar roupa da que rescatara no faiado. Pretendía co xesto manifestar solidaridade e respeto cara a Vitoria. Despois de pensalo, decidiuse polo traxe negro de crepé Georgette, entallado na cintura con escote estilo barco e manga globo. Por riba, puxou o abrigo branco e negro gateado con 5 grandes botóns e colo de astracán. Mi madriña, só che falta o chapéu e as luvas para ser o vivo retrato de Audrey Hepburn. Parece que vou ben así. Non se entenderá como unha provocación máis que como un aceno solidario. Lucía, deixa de darlle tantas voltas ás cousas, muller. Está ben, estás guapa, e se estás cómoda non hai máis voltas que lle dar. Veña, tira para Compostela. Cando Vitoria abriu a porta e viu a moza, quedou pampa. Só foi un instante e reaccionou enseguida, pero Lucía decatouse. Paréceche mal, avoa? Xa che dixen que topara roupa no faiado e que agardara, que me gusta moito. Non, muller, non, que me vai parecer mal. Era o que faltaba. É só que me sorprendín ao verte, pero ti és dona da casa e do que hai dentro dela. E ben que che queda que pareces un artista de cine. Lembro cando fixen ese vestido. E nin sequera o cheguei a estrenar. Ben, así son as cousas, imos botar contas de que fixen para ti, que che queda como unha pera. Igual que o abrigo, aínda debería haber outro abrigo, paréceme. Sí que hai, outro de cor azul mariño. Tamén me lembro del, é de pano de lá e fixera o Lupe de Casas, unha boa costureira, por certo. Tamén o guardei para usalo eu, se a ti non che molesta, vaya. Non, miña nena, non, pero eu pensei que todo iso estaba estragado, que non valería para nada, e mira, quedache como se cho fixeran a medida. Logo chegaron Angélica e Germán que, simplemente, loaron o aspecto elegante e sofisticado de Lucía sen máis. Despois dos saúdos, das apertas, das mexericadas varias, dos a que che axudo, dos que boa pinta ten o cocido, seguro que é de rodeiro, acabaron de sentar ao redor da mesa. Efectivamente, o cocido era do barrodeiro que Francisco fixera o pedido a véspera e fora ao recoller a vianada, para que estivese quente para xantar. Vitoria e Mesel xa non estaban para moita cociña. Parecía unha comida de celebración, mais todos falando das nimiedades do día a día, dos díxome, das amizades e coñecidos, dos atrancos de cada un nos seus traballos. Todos, menos Lucía, que comía, a modo, mirando de cando en vez a Francisco por ver se percibía algún sinal.
preguntándose se seus pais ou cando menos súa nai sabería o motivo da reunión e cal sería a pauta que ia seguir a avoa. Evidentemente, ela marcaba os tempos e os temas de conversa dende a cabeceira da mesa. Repartía o xogo ao tempo que a comida nos pratos, así que tocaba agardar. E houve bastante que agardar. Xa pasaba das 3 cando, sen se levantar da cadeira, Vitoria lles pediu que recollesen a mesa e levasen a louza á máquina, por favor. Ois, Lu, a ti non che parece que a avoa está rara ultimamente? A que veu insistir tanto nesta comida de hoxe? Eu tiven que cambiar a quenda para poder vir. Germán adiantou a saída 2 horas e ti deixaches a Brais o cargo ou pechaches? Quedou Brais. Logo ela non che dixo nada do motivo. A min non. Ti sabes algo? Creo que ten algo que contar, mamá. Algo que nunca contou e que ten relación coa baiuca. Mesmo ten relación contigo. Angélica quedou parada cos pratos na man e a boca aberta até que se ouviu a voz desde o salón. Vos as dúas non quededes de cháchara na cociña que vos estou escoitando. Vinde dunha vez. Cando a mesa estivo limpa, Vitoria remoeuse na cadeira para recolocarse. Tusigou varias veces para clarexar a gorxa e, finalmente, rascou con delicadeza o lóbulo da orella dereita. Nese momento, todos prestaron atención. Estou ben segura de que vos preguntaredes a causa desta reunión. Ben, todos non vos lo preguntaredes, pero Angélica e Germán seguro que sí. Vou vos dicir o motivo polo que nunca quixen ir á baiuca, mesmo o motivo de que non quería que ti, Lucía, foras para aló. E non é fácil dicilo. Foi unha cousa moi violenta e, aínda que pasaron xa moitos anos, non a podo esquecer. Pero xa toca, así que imos aló co conto. Poñédevos no ano 1958. Eu era unha rapaza nova e, ao dicir da xente, boa moza. Sen ser rica, nin nada diso non era mal partido, mesmo polo feito de non ter irmáns con quen repartir a herdanza. Quero dicir con isto que tiña pretendentes abondo, pero eu escollín a un, Félix de Méndez, da veciña parroquia de Pedrouzos, e pensaba eu que boa xente. Todo foi ben cas súas cousas, pero ben, e xa pensábamos en casar tan pronto como el cumprira coa obriga do servicio militar. Iso, o servicio militar, quería dicir botar case 2 anos facendo parvadas no exército en calquera sitio que tocase. Sortearon os quintos e a el tocoulle ir para Castrillo de Val, alá en Burgos. E para alá foi. Vitoria seguiu contando, dando detalles, falou de Carlota da Viña, das barrabasadas que se lle ocorrían, de como acabou por guindarse na palleira, dos desvaríos posteriores do Amador Heredia. Cando empezou a falar de Casimiro da Viña, xa declinaba a tarde, pero a ninguén se lle ocorreu dicir chío. Vitoria seguiu co seu relato. Foi no mes de xullo do ano 58. Casimiro casaba ao día seguinte con Candidita do Grande, un bo arranxo matrimonial que xuntaba 2 familias podentes e que o herdeiro da Viña festexaba na cantina cas amizades. Todos estaban máis ou menos bébedos, incluído meu pai, que, aínda que non festexaba coa conrobra, adoitaba estalo case todos os días a esas horas. Eu ben vía que o ambiente se caldeaba por momentos e dixenlle ao papá que era mellor botalos para fora antes de que a cousa fose máis, que non me gustaba nada o cariz que tomaba o asunto, pero el dixo que nós tiñamos unha cantina, que eles estaban facendo moito gasto e que o noso negocio era atendelos ben para que seguisen gastando. Pediron máis licor café e galletas de vainilla e comeronas. Logo, o Joseito de casa do Somatén dixo que foran pedindo máis e que agardaran un pouco, que ían ver o que era divertirse. Saiu fora e volveu co Cantos de Zoqueiro, que sempre andaba de redor da cantina por ver de pillar algún bocado. Deulle unha galleta e o can comeuna. Logo pediulle ao papá un paquete de agullas dos que tiñamos á venta. Meteunas nunha das galletas e deulle ao can, que a comeu inmediatamente. Empezou a sangrar pola boca mentres os da gallofas cachaban a rir. E se o can fose Pedriño de menor, comería a galleta igual, aínda que lle custase a vida, que ten a fama atrasada. Ben seguro, ten tanta fame como o can. Cousas semellantes. A min empezaron a darme arcadas e a tremer por se a Pedriño do menor se lle ocorría aparecer por ali. Mesmo recei para que non viñese. Volvinlle dicir ao papá que era mellor botalos fora, pero o papá xa non estaba para nada, e eu, sen o seu amparo, non me atrevín a botalos. Acabouselle o viño e pediron outro garrafón, e eu agradecín ter que marchar á bodega a buscalo e deixar aquela atrocidade cruel mentras o can boquexaba. Agarrei o garrafón e saín sen me decatar de que, tras de min, viño o Casimiro.
Estando anicada para coller o viño da cuba, levei a primeira trompada. Empurroume a cabeza contra a cuba nesa mesma posición. Agarroume dos pelos e seguiume dando trompadas contra a cuba mentras coa outra man trataba de sacarme a roupa. O viño seguía caendo, case se baldeirou todo mentras eu trataba de defenderme e berraba auxilios. Chegado un momento e visto que eu me seguía resistindo, deume tal a pote que quedei trasposta e ela aproveitou para forzarme no medio do bulleiro que fixera o viño ao caer na terra pisada da bodega. Mentres tanto, meu pai, que igual me oí berrar ou lle pareceu que tardaba, apareceu na porta e ao ver a Casimiro en riba de min coas calzas baixadas, quixo tirar por el, pero o animal revolveulle un puñazo que o tirou de cu. Coa mesma levantouse, subiu os calzós, meteu a man no peto, sacou un billete que tirou en riba de min e saiu. Iso sí, tuvo a delicadeza de pechar a billa da cuba para que non seguise saindo o viño. Cando dei levantado o papá e chegado de volta á cantina, marcharan todos. Deixaran o can morto, a porta aberta e o ciscallo de galletas con agullas en riba da mesa. Como puiden, levei o papá á cama e puxenme a limpar a cantina. Nen sequera dei chorado que non tiña sangue para iso. O día seguinte, Candidita se achegou á igrexa do brazo de seu pai, o señor Melchor do Grande, cun precioso traxe de noiva branco e un veo que facía unha cola de 2 metros. Ali estaba Casimiro para recibila. Seica lustroso e co uniforme de gala da falanxe, cas correas cruzadas, o xugo, as frechas e a boina roxa. Iso contaron as comadres e a rapazada que fixo garda para ver o evento e apañar caramelos que xenerosamente lanzaron a concorrencia. De verdade que non houbo quen che valese. Vale que o abo Celso non fora de grande axuda, pero e logo a avoa Jesusa, en que estaba que non che acudiu? Ela non estaba na casa Angélica, fora a Furco, a casa dos seus pais que avisaran de que miña avoa caera mentres fedellaba no canizo da lareira. Se que andaba amañando o entretecido dos paus e das tábuas e romperonlle varios e veus abaixo. Doíase moito que rompeu varias costelas e un brazo polo ombreiro. De feito, nunca volveu ser a mesma dende aquela caída. Cando volveu, ao día seguinte, e me viu toda mancada, xa se temeu algo malo. Eu contei o que pasara mentras vía como a cara lle ia mudando de cor, do branco ao vermello e outra vez ao branco. Despois preguntoume onde estaba o pai mentras pasaba iso, e eu dixenlle como fora, que el tamén lle dera un lapote e o tirou ao chan. Calou e marchou facer uns cocementos de árnica para curarme os negrós. Cando xa tivo a árnica preparada, levoume á cama e fíxome as curas. Mentras me facía os fomentos, dixo: mira unha cousa, o que foi xa foi e non ten amaño. Tes que leválo como poidas. Agora compre pensar o que facer. E se quedaches preñada, tes o que dicir ao Félix. Non hai maneira de disimular. Se non quedaches, non vas dicir nada a ninguén. Imos facer como se non pasara nada, que contra esa xente non se pode loitar, que levamos as de perder. Ten por seguro que se estás preñada, o Félix vai te deixar. Eu ainda lle repliquei: pero eu voulle dicir a verdade do que pasou. A cousa non pode quedar así, miña nai. Ela contestoume con tristeza e desesperanza: non podemos facer nada, filla. Aínda que lle digas o que pasou, el non te vai crer, que o buzaco ese é seu amigo e fía nel. Tiveches unha desgraza e hai que levala como poidamos. Ao mes seguinte non me veu o menstro, e ao seguinte tampouco. A miña nai tiña razón. Cando veu Félix de permiso, eu contei o que pasara, pero el nin sequera me preguntou como me sentía. Sen o pensar sequera, marchou como unha chispa a touzón. Eu non sei o que pasou, nin o que lle dixo, nin o que outro lle contestou. O feito é que Félix non volveu pola cantina, co cal eu entendín perfectamente a situación. Algún tempo despois, xa cando el volvera ao servicio militar, recibín unha carta na que me dicía que non quería saber nada máis de min e me desexaba que se me amañase a vida. Até agora, avoa. Agora volveu a pedir perdón. Tarde. Agora é tarde para perdóns, excusas e xustificacións. Agora que tivo evidencia na túa cara que é verdade, é o vivo retrato da señora Amadora Heredia. O que son as cousas das herdanzas. Eu nunca lle perdoei, nin estou disposta a día de hoxe a perdoar. E xa non é porque casara ou non comigo. Ao cabo, eu podía entendelo. Podía entender que lle pesara o borboriñar da xente, mesmo a pandar con fillo alleo. O que me ofendeu foi que non crera o que eu lle contei, sendo que eu o
crer a el cando me negou que tivera que ver co preñazo que a Carlota da Viña lle apoñía. Ao cabo foi ben que, grazas á súa cobardía, tiven a sorte de topar co meu home. E non pensaches en abortar, aboa? Nada máis facer a pregunta, Lucía decatouse da súa inoportunidade vendo a cara de súa nai, pero xa Vitoria estaba contestando. Non era fácil abortar. Era perigoso por moitas cousas, non só polo risco do aborto en sí, senón tamén pola posibilidade de que alguén se fose da lingua. Ademais, eu sempre considerei que a criatura era miña, só miña e de ninguén máis. E quixena dende que a sentín rebulir no meu seo. O caso é que non dixemos nada, eu levei o embarazo coa maior naturalidade que puiden, e se alguén preguntaba, que preguntaban moitos e con moi mala intención, eu contestaba que a barriga era miña, e listo, sen dar máis explicacións que a ninguén importaban como non fose para ir con contos dun lado para outro. Aos 9 meses naceu unha nena preciosa, xa, lista e cuspida aos de Roque, sin ningún trazo que permitise relacionala con ninguén que non fose a nosa familia. Meu pai foi ao rexistro e escribir a Angélica María Touza Gómez, filla natural de Vitoria de Los Ángeles Touza Gómez e pai descoñecido.